Chámome Mónica, a miña aventura co galego comenzou fai anos, continúo en Varsovia, como teño unha verdadeira paixón pola literatura e a lingua galegas. Vou ler o poema da Rosalía, Adiós ríos, adiós fontes, por varios motivos. Antes que nada porque é o poema máis emblemático. Segundo, porque hai unha tradición no polaco, foi un dos poemas vertidos ao polaco na miña lingua nai, e tamén uno dos poemas que máis me gusta. Comenzo a lectura. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras do luar, campaniñas timbradoiras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba ao meu amor, caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Chámome Maciek, son estudante de lingua galega na Universidade de Varsovia. Vou ler a versión polaca do poema de Rosalía de Castro Adiós ríos, adiós fontes. Żegnajcie rzeki, żegnajcie źródła, żegnajcie rodzime strumyki. I światło pożegnalne moich oczu żegnaj, kiedy znów się zobaczymy. Ziemio moja ziemio, ziemio, gdzie się narodziłam, sad, który tak bardzo kocham, figowce, które posadziłam. Pastwiska, rzeki i gaje, sosny wiatrem potrząsane i ptaki szczebioczące. Żegnaj, mój drogi domu. Młyn cały w kasztanach, jasne noce księżycowe i dzwony kościelne, które tak dobrze znam. Tęsknota za lasem, któremu tyle miłości oddałam. Drogi między łanami zboża, żegnajcie na zawsze, żegnajcie.